Hola. Buenas tardes, Raúl Salgado, Cadena SER. ¿Qué valoración haces del partido y sobre todo también, no sé si del planteamiento, que a lo mejor es diferente al que tú esperabas por parte del Racing en esos primeros minutos? No, la valoración es muy positiva. La verdad es que nos esperábamos ese arreón. Sabemos de dónde venimos de los 3 últimos partidos, sabemos que nos estaba costando un poco entrar en los partidos por aspectos extra deportivos, tácticos, era más un tema mental. Sabíamos que veníamos a un campo complicadísimo, con la exigencia que también tiene el Racing y que nos íbamos a encontrar, bueno, un escenario complicado, ¿no? También sabíamos que si pasábamos esos 15 primeros minutos de partido, que íbamos a poder sacar adelante nuestro plan de partido. Creo que así fue y, bueno, una pena la entrada en la segunda parte con ese primer córner, que en una segunda jugada pues acaba en gol, y creo que hicimos lo más difícil, que fue empatar, y bueno, y el equipo peleó hasta el final y nos vamos, bueno, nos iríamos más contentos con los 3, que era la idea que teníamos, pero bueno, no perder el partido, tener de cara a un futuro ese golaveras después del partido de la primera vuelta en el Anxo Carro, para nosotros es algo muy bueno, y a pensar ya en lo que viene. ¿Hasta qué punto condicionó el estado del campo, el día? Mucho, mucho. La verdad es que, bueno, pensábamos, eso sí que nos sorprendió más que el 11 o el planteamiento del Racing. Sí que pensábamos que estaría mejor. Evidentemente sabemos que venimos de semanas difíciles, de mucha lluvia, pero también entendemos que Amalata es un campo de primerísimo nivel, y creíamos que iba a estar mejor, y seguramente pues sí que eso sí que nos complicó, sobre todo en el medio campo. Somos un equipo que bueno, utiliza mucho a sus jugadores del medio campo, y además pues hoy queríamos, tanto con Gallar, con Neco Celorio, generar ventajas ahí, y no hemos podido. Hemos tenido que optar por saltarnos zonas de medio campo para jugar directamente, y en la primera parte pues nos costó un poco encontrarnos. Santiago, Patricia de Hola. Televisión de Galicia. Para quen un empate, un reparto de puntos entre os dous equipos que estabades a tan só un punto, para quen é mellor, para quen crees que lle aporta máis? Non só puntos, sino pois, o que se vive no partido. Bueno, eu creo que eso se vai a ver nas próximas xornadas, quero dicir. Está todo moi igualado, todavía quedan 15 xornadas por diante. O que nós tiñamos claro é que viñamos de perder na casa, que tiñamos que volver outra vez a ser un equipo competitivo como éramos as semanas anteriores, e para nós non perder hoxe aquí é fundamental, non? Non o sei, non creo que non se pode responder esa pregunta. Desde logo que a nós pois vamos a intentar que esta enerxía deste partido, de conseguir ese punto nun campo tan complexo e contra un rival como o Racing, pois que nos reforce, e que o Gallá pois no medio plazo pois sexa beneficioso para nós. Non se pode dicir que no mercado de inverno non sacarades proveito, porque hai 5 xogadores, xa fixeches debutar os 5, hoxe con Iago estreando titularidade, e Aro que prácticamente fixo tamén en todo o partido. Bueno, como valoras a actuación destes rapazes moi novos nos dos laterais, sub-23, os dous. Sí, bueno, pois o vimos falando nas últimas semanas. No mercado de agora de xaneiro, o club fixo varios movementos, 2 deles de rendemento inmediato, Alex Gallar e Antonio Perera, e outros 3 de futuro, non? Falamos sempre do proxecto do Clube Deportivo Lugo nese medio longo plazo. Evidentemente hai obxectivos de rendemento inmediato, e hai unha parte que é, bueno, facer crecer a entidade en todos os estamentos, e un terceiro obxectivo que é sacar talento, o que está na canteira, o que está na casa, que están no día a día adestrando con nós, co primeiro equipo, e despois poder traer xogadores xóvenes que se revaloricen. Comezamos o partido nas últimas semanas está xogando Ibaider xa non é sub-23, é senior de primeiro ano. Empezamos con Neco Celorio, acabamos con 4 sub-23 xogando no terreo de xogo. Polo tanto, creo que sacando este punto, competindo contra un rival como o Racing de Ferrol,
sacando o partido adiante. Polo tanto, bueno, a hora de tomar as decisións de quen xoga, quen non xoga, que cambios faz, pois tamén hai que ter en conta esta parte dentro do proxecto, non? Hai que apostar por esa xente. Así que a valoración polos fichaxes é positiva e, sobre todo, pois neste caso, Iago Rodríguez e Pere Aro, que chegaron, bueno, Iago xa leva unha semana, pero Pere chegou o xoves, xa tivo que participar e, bueno, o falamos sempre, son xogadores de rendemento a medio longo plazo, pero que cando se lles faga falta tiraremos deles e hoxe a verdade é que demostraron que teñen moi bo nivel e que nos van a axudar de aquí a final de temporada. Hola. Digo que para Galicia con a galega, nos 20, insististe no teu modelo, en querer tocar o balón, vale as dificultades do campo. Por qué? Porque si fas algo todos os días, tes que ir con esa idea. Pensa que non botaxes de menos que tal e como estaba o campo, o teu equipo, sobre todo na segunda parte, pues, quixera xogar máis directo. Sí, quero dicir, ao final acabamos facendo dentro da idea que temos, evidentemente hai variantes e teste que adaptar, non? Como lle contestei ao teu compañeiro, si é certo que non esperábamos un terreo de xogo tan mal desde o inicio, sobre todo para esas circulacións, aínda que, bueno, creo que na primeira parte encontramos moitas veces a Neco Celorio en situacións de xogar por dentro, na segunda parte ao final a variante que facemos é xogar con extremos puros, con metendo a Lago Júnior e a Samanes ainda por riba, pois a perna natural, buscando esa amplitude, porque ao final o terreo de xogo, si o plan A, que neste caso era xuntar 4 xogadores por dentro, era xuntar a Antonio Perera, a Balboa, a Neco Celorio e a Gallar, non nos está dando o que queremos, polo que sexa, pois o cambio é dar amplitude e profundidade con xogadores a perna natural, cando habitualmente pois Lago Júnior xoga a perna trocada, pero desde logo que a nosa idea é esa, o equipo ten máis que interiorizado, o único que temos que ter en conta é que dependendo do momento de partido, do rival ou do que queramos facer en cada fin de semana, pois haberá algún tipo de variante, pero desde logo que a idea matriz, a idea base, xa todo o mundo sabe cal é. Falabas antes do mercado de inverno, o equipo xoga moi bonito, pero lle falta o remate, lle falta gol. Quixeses incorporar algo en ataque e non chegou, ou hai que aguantar porque o mercado non ofrece nada? Bueno, non o vamos a obviar, é unha realidade. É unha realidade. Están os números por un lado, ves a clasificación, ves os números do equipo a nivel defensivo, ves os números do equipo a nivel ofensivo, evidentemente aí está o déficit, pero que despois ves xogar o equipo e como ti ben dís. Claro, ti dís que xogamos moi bonito, eu digo que xeramos, non? Tal e como xogamos, xeramos ocasións máis que suficientes para bueno, pois poder marcar oportunidades e ao final, pois bueno, fallanse. O que sería contraproducente ou o que sería preocupante é non ter esas ocasións, non? E creo que o equipo as está generando, quedan 15 xornadas por diante, creo que esta semana aquí a Dirección Deportiva do Racing fixo unha roda de prensa e falaban de que un dos obxectivos era que a xente que está dentro do proxecto que dé ese paso adiante, que empecen a dar rendemento, non? Que sería moi bo, pois non no noso caso é o mismo, temos que insistir, como falamos ao principio de semana, cando por fin remata este mercado de xaneiro, que para os adestradores é un quebradeiro de cabeza, estes que estamos somos os que pertencemos ao Clube Deportivo Lugo, os que vamos a estar de aquí a final de temporada, e temos que traballar e temos que buscar a nosa mellor versión para darlle a volta a esta situación en concreto que ha de marcar goles. Ou ben estamos máis atinaos ou ben intentamos generar máis para ter máis acerto. Sí, que tal, Iago? Hola. Carlos Castro de Gemedia. Ao principio do partido, sobre todo, as dificultades vos chegaron polo lado de Caballo. Non sei se, sobre todo, na segunda acción que esvara e dá moita máis vantaxa ao atacante do Racing,
Caballo chegou limitado ao partido e por eso se viu esa diferencia co seu marcador ou simplemente o esforzo e a situación do campo foi o que condicionou para esa sustitución? Ou o rival que tiña para lidiar contra el, non? Que evidentemente é un xogador de altísimo nivel. Bueno, eu creo que se viu claro o plan de partido. A ver, o Racing neste caso se xogaba con dous extremos, facía algo parecido que quixemos facer nós, neste caso con Álvaro pola banda dereita da Costa pola banda esquerda. Nós o facíamos con Gallar e con Pastrana na esquerda. Na dereita metíamos a Gallar para meter ese cuarto xogador por dentro, eles metían a da Costa, non? Polo tanto, sabíamos que na banda de Diego Caballo íbamos a ter situacións de un contra un. Non ten tanto que ver, realmente non chegou limitado da semana, non ten tanto que ver con algo negativo de Diego Caballo, sino que ten que ver pois, un pouco co plan de partido do Racing, de cargar os ataques verticais por esa banda e, sobre todo, pois, dese inicio forte que vos comentaba que esperábamos, que tiñamos claro que iba a ser seguramente pois nesa banda, e cando chegamos aquí e vimos o 11, pois o confirmamos. Sobre a saúde do xogador, a primeira impresión que tendes vai a ter para algunhas semanas ou é simplemente unha molestia? Bueno, pois non o sei, el di que nota picazo, cando é así entendemos que vai a ser algo que leve tempo. Vamos a esperar, hai que esperar 24 48 horas para que fagan as probas e aí os servicios médicos nos dirán. Mentres tanto, pois nada, os xogadores que conforman plantilla pois están perfectamente preparados para suplir esa baixa. E por último, o gol de Balboa. Un xogador que luce máis cando tendes posesión, el participa máis. Oxe, como dicías antes, tivestes que saltarnos unha zona, el participou menos, pero claro, compensa con un golazo. Que valoración faz de ese gol? Pois que non o cree nin el. Non o cree nin el. Non, isto é unha broma, non? Que, mira, cando marcamos o gol, iba a sacar o Racing de medio e yo dicía pois Álvaro Juan que estaba ali ao lado, hoxe foi o día dos golazos, porque a verdade é que creo que o gol de Da Costa tamén é un auténtico golazo. Creo que non é tanto de mérito noso hoxe na defensa do balón parado, sino un mérito do Racing neste caso. Creo que é o saca da chistera el, un tiro desde a frontal espectacular. En este caso, pois Balboa tamén se saca da chistera esa situación, pero creo que entendeu ben que nese xogo directo, nese segundo balón, pois que daban espacios para tirar, e alégrome no sentido de que tomou a iniciativa de golpear, ademais mete un auténtico golazo, danos un punto, sirve para a súa autoestima, sirve para seguir pelexando por estar nos postos onde queremos estar, e sobre todo nos sirve a nivel colectivo e lle enseña ao resto de compañeiros que hai que tirar, que hai que buscar portería contraria e que en calquer momento calquer xogador do Clube Deportivo Lugo ten calidad máis que suficiente, porque traballamos con eles todos os días para facer este tipo de cousas, así que contento nese sentido. Marca ademais, a terceira saída puntuando, dúas vitorias antes e nos 3 partidos marcou Álex Balboa. Non sei se é significativo para ti o feito de que apareza no campo a súa reaparición para marcar eses goles tan importantes. Sí, chama a atención, sobre todo porque o fai fora da casa e non o fai na casa. É algo que chama a atención, pero evidentemente os partidos son diferentes, non? Creo que os 3 últimos partidos fora da casa, Arenteiro, Avilés e hoxe aquí, son contextos con moitas similitudes, no sentido de que o terreo de xogo non permite xogar tanto como Anxo Carro, que o plan de partido leva a situacións de chegadas desde segunda liña, o cal el tamén é moi bo nesa situación, porque é un xogador que dá moito traballo, evidentemente ten calidade, pero sobre todo ten unha capacidade de repetir esforzos enorme, despois é un chegador. Neste caso,
pois tanto Día de Avilés como Día de Arenteiro chega desde segunda línea, marca desde dentro da área, e hoxe pois marca desde, non sei, 25 metros. Bueno, pois unha variante máis que se mete no peto e que nos, bueno, pois nos dá, insisto, o máis importante de todo é que nos dá ese punto para seguir aí, para seguir pelexando por todo e sobre todo para darnos confianza polo que queda. Por último, mister, para la afición, más de 400 personas aquí en Malata, ¿qué les puedes decir? Espectacular, darles las gracias, la verdad es que hoy además en el momento en que el Racing se adelanta dieron ese paso adelante, creo que se les escuchó en el momento en que salió el equipo al terreno de juego. Creo que para nosotros es fundamental y como dije en la previa, días como hoy hacen que sintamos y que veamos que realmente la afición quiere fútbol de otro nivel, que quiere que nos vaya bien en este proyecto, independientemente de, bueno, pues eso, veníamos de un partido de no ganar en casa, que la verdad es que teníamos muchas esperanzas puestos en ese partido por lo que supondría a nivel clasificatorio. Estamos ahí y creo que la afición pues nos está acompañando y tiene ganas de que tengamos esos dos resultados positivos que de verdad nos metan en esa zona de playoff y disfrutar de todos de esta situación del club, ¿no? Darles las gracias, que tengan cuidado en la carretera en la vuelta, que es fundamental, y que vamos a intentar hacer bueno este punto el fin de semana que viene en el Anxo Carro.